Hola a todos, eu son Patricia González e son a coordinadora de proxectos internacionais do ISTTES e tiven a sorte de ser invitada un pouco para contar a nosa experiencia no eido destos dos programas internacionais. Bueno, o ISTTES leva máis de 25 anos de experiencia en proxectos internacionais e actualmente posúe 8 proxectos propios activos, vale? Nos impartimos ensinanzas de formación profesional na rama de informática, na rama de imaxen persoal, tamén na ESO e bacharelato, tanto en réximen ordinario como en réximen de adultos. Comenzamos cun proxecto de tipo K103 para ciclos superiores, actualmente temos 3 propios. Logo continuamos con proxectos K102, que basicamente para ciclos medios FP básica. Temos 2 proxectos propios, un que pertenecemos ao consorcio coa Consellería de Educación. Logo tamén nos metimos en proxectos de tipo K107, que son tamén para alumnado de ciclos superiores, pero para países asociados, ¿no? Actualmente temos 2 proxectos, somos coordinadores dun consorcio a nivel nacional, aunque hai diferentes universidades, pues para ir a países asociados como son Albania, Bosnia-Herzegovina, Georgia, Bután, etc. Tamén pertencemos ao consorcio K107 da Consellería. E por último, este ano último, na última convocatoria, solicitamos un proxecto K101 de educación escolar, pues principalmente para a realización de cursos de formación. A nosa idea sempre foi integrar progresivamente a todos os niveis educativos para que o proxecto internacional fose algo que incluíse a todo o profesorado e todos os estudos, ¿no? Bueno, se vemos os diferentes tipos de movilidades por proxecto, bueno, pues quería que recollelo aquí nesta diapositiva, pero bueno, básicamente vou la explico no seguinte. Ben, nos principalmente comenzamos con movilidades de prácticas para alumnos e bueno, para realizar FCT. Ben, para ciclos superiores son 10 semanas, para medios 11, para FP básica 8. Poden ser menos, pero vimos que unha das problemáticas que nos presentaba, se non se axustaba exactamente a duración da FCT, é que logo era moi difícil completar a formación do alumnado, porque non había empresas que aceptasen pois, menos dun mes a un alumno, ¿no? Entón, optamos por que se realizasen as prácticas totalmente no estranxeiro. Bueno, tamén ofertamos movilidades de recén titulados, vale? Ou que se chaman movilidades de longa duración ou Erasmus Pro, que son para alumnos que se arremataron, é dicir, son recén titulados durante un ano, é dicir, dende que obteñen o título, teñen que ir a facer as prácticas como moito durante un ano. Como as prácticas son de 6 meses, pois logo teñen que sair dende a obtención do título nun máximo de 6 meses para a realización. A problemática que nos plantea este tipo de prácticas é que facer ese seguimento desa mobilidade dun exalumno, non? E a outra problemática que temos coas becas pois, K103 é que as datas de realización destas estadías son diferentes do que corresponde coa nosa FCT, porque os proxectos comenzan a 1 de xuño e nos, lóxicamente, temos todavía en xuño alumnos que están realizando as prácticas, vale? Bueno. Máis problemáticas que te podes atopar cando faz máis problemas que te podes atopar cando faz prácticas de alumnos. Bueno, atopar o principal é atopar un socio no país que te interesa, porque polo que ás veces te obriga a ir a través de empresas intermediarias que busquen este aloxamento á empresa, pero ás veces vemos que hai que ven os alumnos ou os departamentos de diferentes familias profesionais que pues, teñen contactos propios. Isto nos pasa, por exemplo, moito en imaxen persoal, que ás veces mandamos alumnos a Portugal. Bueno, pola cercanía, non a nosa proximidade, nos é moito máis doado realizar este tipo de movilidades. Ben. O profesorado, o titor desa FCT, tamén o titor de facer o seguimento desa mobilidade. E, bueno, actualmente, bueno, xa isto está bastante rodado,
Y bueno, todo el mundo coñece un pouco como funcionan estas cousas. Bueno, non é preciso facer esta reunión para explicar os detalles da mobilidade, pero se o requiran, pois facémola, non? Así que o que sí que é imprescindible é facer unha reunión previa cos alumnos onde lles explicas pormenorizadamente toda a documentación que teñen que presentar, que teñen que facer en caso de accidente, etc. Bueno, en realidad facemos varias reunións. Este é un proceso bastante longo, non? Sí que hai unha cousa que temos moi en conta, que se ocorre algunha incidencia, temos disponible un orzamento de apoio organizativo que nos permite desplazarnos o país para intentar resolver a incidencia in situ, non? Ben, coas becas K103, como son as cantidades son pequenas comparado co que reciben K102 temos solicitudes en xeral suficientes, o problemática das becas C103. Entón, lle explicamos ben as cantidades que reciben, vale? Pero que, ademais, que teñen esa axuda da FCT que lles vai compensar un pouco a diferenza, non? Ademais, tamén lles explicamos que, dependendo un pouco, bueno, pues, da convocatoria, pois se son bolseiros no ano anterior, reciben unha dotación de 100 euros máis. Entón, ao final, tes que facer ben as contas para que vexan que non é tan complicado. Entón, e tamén buscamos países onde os custes se sean un pouco máis económicos. Por exemplo, mandamos con imaxe en persoal, pois mandamos moito a Malta, porque aí son países mediterráneos onde aprenden inglés, e ademais, bueno, pois hai hotéis que ás veces con pisos turísticos que lles ofrecen aloxamento. Entón, non lle resulta tan caro, non? E despois, cando mandamos a Alemania, pois había socios que nos aloxaban en familias e, bueno, o custo era menos. Tamén decidimos mandar alumnado de FP básica. Isto foi con proxecto da Consellería, con proxectos, comenzamos eso con proxecto K102. E bueno, decidímonos meter en isto, e bueno, foi moi satisfactorio. De feito, aparecemos no Faro de Vigo. Como unha experiencia de boas prácticas. E bueno, este alumno, Martín, bueno, pues continuou os seus estudios e bueno, foi a verdad que a experiencia foi preciosa. Ademais, aquí sí que hai unha figura de acompañante, dun profesor de acompañante, pues, que está pensado pues, eso, para alumnado de FP básico ou alumnado con necesidades especiais, e que normalmente, bueno, vai o titor de segundo de curso. Ata agora nunca tivemos problemas para topar, digamos, este profesor de acompañante que vai pois unha semana, máis ou menos, 5 días e 2 de viaxe, vale? Bueno, todas estas movilidades poñemos a información básica na web do centro, vale? Un pouco, bueno, porque o primeiro que fan para buscar, temos que elaborar un protocolo de selección por cada vez que sacamos unha convocatoria, pero en este protocolo de selección pues participan diferentes estamentos do centro, principalmente os xefes de departamento das familias profesionais, pero tamén orientación, os departamentos de idiomas, es decir, bueno, procuramos integrar a todos. En líneas xerais valoramos pues eso, eses 3 puntos, pero na parte de FP básica, a valoración lingüística, como ata agora mandamos a Portugal, non o consideramos, non? Ademais, son alumnos que non, normalmente non teñen un dominio lingüístico moi elevado, entón o que sí valoramos moito, cun criterio moito máis amplo, é a idoneidade, que isto sí que o puntúa o profesorado que lle imparte docencia, vale? Ben. Bueno, a problemática que temos con todo isto é a elevada burocracia de documentación que hai que facer. Montón de documentos, axudarlles tamén a facer os currículos, porque os currículos son imprescindibles para despois atopar empresas no estranxeiro, etc. Bueno, apoiámonos en todos estes elementos que nos proporciona bueno, Europa, como documento de movilidade europea, etc.
Aquí quería tamén indicar unha experiencia que tivemos tamén que de K103, que foi o convenio con BrainPod, que isto foi un convenio que firmou a Consellería de Educación para que o alumnado de ciclo superior en temas de técnicos pudese realizar las prácticas na zona en BrainPod, que na zona en torno a Eindhoven, porque son centros de alta tecnoloxía. E bueno, aí comenzamos un pouco a andadura que con este proxecto, e bueno, así que no 2017, pois o ISDE-Centre centralizou a realización de entrevistas da zona sur de Galicia, bueno, co representante de BrainPod, e por iso, bueno, aparecemos no Faro de Vigo. Isto nos permitiu mellorar a difusión do noso proxecto, que é unha das cousas que che piden tamén como punto importante nos proxectos Erasmus, vale? Como experiencia, bueno, mandamos principalmente estes dos alumnos, Saúl e Miguel, que foi un dos pioneiros, e bueno, a partir de mandarlos a eles, pois logo foron outros, como Antonio, estes dos alumnos pois viñeron ao centro despois tamén para dar unha charla da súa experiencia e informar de posibilidades de traballo de cara a unha posible incorporación á súa empresa ou empresas do sector. Tamén realizamos mobilidades de estudo de estudantes, recibimos estudantes estranxeiros que se integraron cos nosos alumnos en segundo curso, alumnos de informática, bueno, porque estos son mobilidades pensadas un poquinho máis con centros universitarios, e recibimos 4 alumnos co proxecto Interpras da Consellería, K107, 4 alumnos de Bosnia-Herzegovina e 3 alumnos de Girocastra. E aquí temos unha foto do director cando recibimos ao rector da Universidade de Girocastra. Que el problemática topamos, bueno, pues que os alumnos pues teñen a veces un escaso coñecemento do español. Non foi no caso da Albania, porque sí que ao estar próximo a Italia, bueno, lle resulta moito máis sinxelo. O problema é a coincidencia dos niveis educativos, porque hai que facer un estudo pormenorizado dos módulos que van a recibir, bueno, sobre todo a topar un aloxamento. E chegamos á conclusión de que, bueno, todo isto foi antes da pandemia, entón, de que mellor é integrar os alumnos en segundo curso, porque había máis plazas libres, e ademais que pois, os alumnos tivesen un alumno padriño que lles axudase na seu transición. Bueno, aquí estamos nunha foto tamén cos alumnos de Bosnia-Herzegovina. E logo tamén facemos mobilidades de job shadowing, que é para que o profesorado vaya a facer unha formación. Non escollemos a docencia, bueno, pola propia dificultade de impartir formación nun idioma estranxeiro do que ademais tenche que coincidir a túa familia profesional e que sexas especialista. E aproveitamos as propias empresas ás veces onde está o alumno para facer a FCT, pois para facer esta formación e de paso facer un seguimento des alumnado, ben? Principalmente o profesorado vai no terceiro trimestre para non entorpecer a clase, que cando están máis libres, e logo este profesorado ten que facer un informe do que fixo e facer unha exposición ao resto do departamento para aumentar esta formación que el recibe teña un impacto no centro e que a formación revirta no departamento en cuestión. E por último, deixovos aquí uns enlaces, porque toda esta información ten que facerse unha difusión máis ampla, e bueno, temos Instagram, Facebook, Twitter, etc. E un saúdo a todos.